teatro non son grandes, son gloriosas. Onde asistimos a apoteose da música de vanguarda, na Coruña, con Maravilla de Sés. A música e o futuro da música coruñesa está en clave de muller. E hoxe temos o inmenso privilexio de asistir ao debut mundial de Lidia Botana e a banda Bolboreta. Un aplauso, por favor. Debut mundial. E sabemos sobre todo a xente máis pequena, porque cando teñades fillos, teñades netos, teñades fillas, teñades netas, podes decir, eu vin no campo volante, no campo de Marte, a primeira actuación de Lidia Botana e a banda Bolboreta. Un día moi grande, a bofé. Celso Emilio Ferreiro e Irmão. Como irmã te falo.
Planeta, debut mundial, grandes festas, en Monte Alto.